Calqueira persona que teña un complexo do seu idioma non é unha persona libre. É que a min o futuro do galego non me interesa, nin pouco nin moito. A mí interésame o día a día, o agora, este instante e o que vai vir e o que vai vir de seguido. É como esas enquisas que de cando en vez, ou esos estudos que de cando en vez presenta a Voz de Galiza, no que din que no ano 2127 o galego vai desaparecer, como indicando, se total, para que vas falar agora, se dentro de 100 anos se non vai falar ninguén. Bueno, eu teño un sentimento de ambivalencia con respecto ao momento da lingua. Por unha banda, pareceme que desde o punto de vista da perspectiva histórica estamos nun momento mellor que outras ocasións, pero imos perdendo falantes. Eso sería a outra, outro lado, a outra cara da moeda, non? Fundamentalmente falantes urbanos, non? A min dame moita mágoa, estou moi relacionado, por exemplo, con un territorio como o territorio da Costa da Morte, Carnota e Muros, non? Onde prácticamente o 100% da población fala galego, pero os rapaces, cando saen a estudiar fora, automáticamente teñen que instalarse tamén no castelán, porque é imposible dentro do seu país facer vida únicamente en galego. Neste momento penso que a lingua podese mirar en varios prismas, non? Por un lado está a lingua que se emprega, non? A nivel nos medios ou a nivel literario, que quizás sí que sexa moi forte, non? Estánse empregando a lingua, por exemplo, na rede con unha forza ben importante. Creo que na escrita a lingua está forte, non? Está ben, ten unha moi boa saúde. Na rúa, pois, quizáis moito menos, non? Penso que quizáis en focos nos que sí se fale, pero penso que cada vez non se fala demasiado. Estamos nun momento bastante terrible, a miña maneira de ver, para a lingua, non? E iso creo que nos crea tamén a xente que a falamos unha certa esquizofrenia, no sentido de que non penso que sexa saudable para unha persoa que fale galego que, por exemplo, reciba o boletín cultural do concello no que vive en castelán, non? Ou moitas outras cousas. Penso que sí que esa certa esquizofrenia fai que como galego falante teñas que cada día certificar e cada día pois subrayar o teu posicionamento, non? A túa intención de falar, de levar unha vida en Galicia, de levar unha vida en galego, de educar os teus en galego e de relacionarte coa xente que queres na túa lingua, non? Penso que ese termo de esquizofrenia é algo que para a miña maneira de ver resume bastante ben a situación actual. Un neno de procedencia rural e labrega, como era o meu caso, normalmente tivo totalmente ocultada a existencia da literatura en galego, de maneira que eu pasei boa parte da miña infancia e mesmo cheguei a adolescencia sen prácticamente ter noción de que a lingua que falaba todos os días, a lingua que falaban meus pais e meus avós, pois tivese manifestación escrita. Dende que temos o sistema autonómico democrático en España e en Galicia, nunca se lle fixo tanto dano á lingua, digamos, dende a administración e desde o poder, como nestes últimos dous anos ou dous anos e medio. Ainda incluso cando accedín á universidade, nunha primeira etapa, onde o galego non existía, prácticamente non existían libros en galego, non se nos falaba para nada de autores como Rosalía ou Pondal, por moi importantes que eles fosen, e, portanto, houve unha ocultación e un silenciamento realmente escandaloso, non? Para unha lingua como a galega que ten unha literatura tan importante. Eu non sei se hai algunha explicación única para a situación que vivimos agora coa lingua. Dende logo, hai unhas circunstancias que favorecen a situación que vivimos agora coa lingua. Iso pareceme determinante. En vez de ollar para adiante en avanzar en positivo, pois está iniciando un proceso que ata agora nunca se dera con anterioridade. Xa digo, isto estáse facendo en contra do que son as disposicións legais que falan de que a lingua galega debe ir normalizándose progresivamente. Hoxe está desnormalizándose e, portanto, seguindo un proceso regresivo. Cando morreu Franco, todo o mundo fixo autoexame.
Todo el mundo dixo, comentou, efectivamente, non recibín o mellor ensino, efectivamente, a lingua galega está moi marxinada, temos que dar pasos cara adiante. E foi unha época vizosa, creativa, e quedáronse logros importantísimos. O primeiro de todos, que o galego chegase por primeira vez ao ensino oficial, e despois que se crearan novos medios de comunicación pública en galego. Pero iso era un fin, non era unha meta. Había que seguir cantando esa canción todos os días, como dicía Manuel María, a prol da lingua. Aínda que as dificultades que hai, que a persecución política por aqueles que aí anos o perseguían como un idioma de bastardos, prácticamente, pois neste momento están outra vez volvendo a eses tempos. Estamos a sufrir un ataque brutal, global, aberto, aínda que estea rodeado de boas formas, pero diante desa pisonadora que agora mesmo representa a Administración, está a resposta cívica. E sempre aconteceu así, canto máis nos encerraron, máis nos pusemos a actuar. E por iso teño unha confianza infinita na xente nova. Hai dous anos en que o PP toma o goberno da Xunta e desde ese momento a propia legislación que era positiva, non digo que era unha maravilla, pero era positiva, polo menos asentaba no ensino a obrigatoriedade, realmente, como é lógico, de saber, de expresarse o mellor posible no noso idioma. Aí é onde empezaron a machacar. Saben perfectamente que se eliminan o idioma do ensino, todas as xeracións futuras van ser analfabetas precisamente no seu propio idioma, que é o que pasaba anteriormente cas outras xeracións. Creo que se viviron tempos peores, pero agora sí, creo que hai un retroceso claro coa lingua, co apoio social á lingua galega, por parte de xente que creo que, o mellor noutros casos, pode ser moi ecolóxica, pretender salvar a un ser vivo, ou a unha criatura, ou unha árbore, e no caso da lingua, que tamén é unha criatura viva, que pasa que é unha criatura con moitas cabezas, que é a de todos os que a falan, pois dalles igual que morra, que esmoreza, deixana simplemente como algo que non serve, arrombada. Coido que é un grave erro, claro. A nosa lingua nas últimas décadas se ten avanzado moito en eliminación de prexuizos. Eu iso vivino, sobre todo, estando en contacto a través do ensino con xente nova. Agora, penso que hai nos últimos tempos un retroceso considerable en canto a situación de achegamento nun proceso de normalización. Que se está facendo todo o posible para que iso non aconteza, non? E aí estamos nesa gravidade, non? Porque agora creo que realmente a situación a respecto da lingua, a respecto da cultura, non é de indiferenza, sino que é de hostilidade, non? E iso sí é moi preocupante. Pois teñen que cuidala os galegos, o pobo entero teria que ser consciente de que unha lingua é un patrimonio da humanidade, e que perdela que é algo moi grave, non? Home, eu que sei, hai momentos, hai intres, o mellor tamén, que peores, se tivo tamén moitísimas mágoas antes, non? Pero iso ten os medios de comunicación en contra, moito, non? Na sociedade galega, ninguén nunca convidou o resto dos cidadáns, dos concidadáns, a falar en galego. É dicir, ningún presidente mandou unha carta aos cidadáns galegos dicindo a lingua galega ten un valor imenso, nós somos a lingua galega, sen lingua galega non somos ninguén, ninguén o dixo. Se non hai medidas sociais e políticas que impulsen e que cambien a mentalidade da xente con respecto á lingua galega, o que se poida facer dende a literatura é moi pouco. Sería mantela con respiración asistida, pero ten que respirar tamén socialmente. Así que espero que cambie a situación. Coido que a lingua, que a cultura precisa un apoio gubernamental, sen dúbida ninguna, de promoción, para ubicala no estatus que lle corresponde.
nin máis nin menos o que lle corresponde, non? Por outra parte, a administración autonómica, desde o momento en que se establece, non? Primeiro no sistema preautonómico e logo xa a partir dos anos 80, coa posta en vigor do Estatuto de Autonomía, a administración autonómica galega foi sempre dando pasos positivos a favor do galego, non? Dunha maneira lenta, dunha maneira seguramente pois moi ou demasiado timorata, mas foi sempre se foi avanzando no camiño de potenciar o galego no ensino, etc. E agora estamos nos encontrando nestes últimos anos que iniciamos un proceso a inversa, un proceso que ademais é totalmente ilegal, non? Porque a propia Lei de Normalización Lingüística di que a Xunta de Galicia, o Goberno galego, debe dar pasos progresivos na normalización da lingua galega. O expoñente máximo dunha cultura é unha lingua e o expoñente máximo case do ser humano. Fixemos moitas cousas como seres humanos, non como homo sapiens, pero creo que unha das máis logradas é a variedade lingüística. Que existan infinidade de linguas que son como a punta do iceberg dunha cultura, non dunha terra, dunha maneira de sentir e de pensar. Creo que hai moita inconsciencia, moita insensatez. Non creo que haxa xente que non fala galego por maldade. Creo que hai xente que non fala galego, que non lle interesa, simplemente porque non se dá conta da riqueza que posúe se o fala. Eu son neofalante. Eu sempre sentín preto a lingua galega porque meu pai falaba galego, pero dos 4 fillos ningún se educou en galego, ningún falou galego de neno, na rúa, na Coruña, unha calamidade, a lingua era unha cousa exótica para nosotros. Cando un acepta o valor da lingua galega, o valor na conformación de seu da lingua galega, é cando só ten unha alternativa, que falala, que vivila. A partir de aí, o seguinte paso, que é convidar os compañeiros, convidar os amigos, convidar o resto da sociedade a falar con ele en galego. De alguna maneira que a xente máis nova se preocupe menos pola lingua, o cal tampouco non estou moi de acordo, non? Porque penso que sí que hai moita xente que se foron educados en galego e se foron educados dende abaixo, nas súas primeiras palabras en galego, é algo que non se esquece, porque vai unido aos afectos, vai unido ao cariño, entón, polo tanto, é algo que non desaparece, non tan facilmente. Pero logo sí que hai, pues, evidentemente, na xente nova moito outra marxen de xente que non o fala, non? Ou que polo menos non o entende como algo importante. Quizáis sen iso, non? De ser importante ou non importante está o tema, non? Penso que a lingua, como calqueira manifestación importante dun pobo, quizáis como a manifestación máis importante, ten que ser traballada por todos, non? Dende todos os estamentos. É dicir, unha persoa, dende o momento que nace ata o momento en que se fai maior e independente, pasa por moitas fases, non? E quizáis é compromiso de todos facer que a lingua este presente en todas esas fases, dunha maneira importante, non? Dunha maneira moi presente, como algo vital, como un xeito de expresión, que ao fin e ao cabo é o máis importante que temos, non? A expresión. Creo que hai moita xente que entende que a lingua é unha cuestión exclusivamente política. Entón, se a lingua, que evidentemente é unha cuestión que ten unha vertente política importante, pero creo que se entende a lingua como unha ferramenta política, nunca se chegará a ningún lado, porque os políticos que defenden a lingua son dun bando, serán constantemente denostados e denostarán tamén a lingua por parte dos do bando contrario. A lingua creo que un ben común sexas da cor que sexas, da cor política que sexas, e iso creo que é o salto que temos que dar, non? Non vencellar a defensa da lingua cunha ideoloxía política concreta. A bomba que lle están metendo é tan forte que, evidentemente, fai necesario unha resposta colectiva que hai. Non esquezamos que hai moi pouco tempo houve 10.000 persoas manifestándose en Santiago en contra pois desta persecución que fai o señor Feijóo con respecto ao futuro do noso idioma. O galego pois tiña no decreto de 2007 unha presenza garantida como mínimo do 50%,
no sistema educativo. Sabíamos que non se estaba a cumprir totalmente, mas estaba iniciando o proceso para o seu cumprimento, e resulta que agora, legalmente, a presenza do galego no sistema educativo rebaixase o 33%. Por tanto, hai aí un claro retroceso, e iso unido a outros sinais que nos manda pois o goberno galego actual de desprotección da lingua galega, está creando realmente unha situación que nos retrotrae a tempos escuros da lingua galega. Non? É un momento moi difícil, sobre todo desde hai dous anos en que o PP toma o goberno da Xunta, e desde ese momento a propia legislación, que era positiva, non digo que era unha maravilla, pero era positiva, polo menos asentaba no ensino a obrigatoriedade, realmente, como é lógico, de saber, de expresarse o mellor posible no noso idioma. Eu vexo polo meu e é durísimo ver que ti crías a un pequeno en galego e que en canto se escolariza todo, hai unha parte importante que se esvae, non? E iso de cara ao futuro da lingua sí me preocupa. Eu creo que hai unha situación de, por unha banda, de resistencia, non? Todos os pais, antes hai un momento falábamos das crianzas, non? Creo que os pais somos moi conscientes do que lles queremos deixar aos nosos pequenos, e a lingua é un dos bens máis importantes que lles podemos deixar, non? Eu, por exemplo, no eido da empresa, hai pouquísimas, por exemplo, xuntanzas en galego, pouquísimos correos electrónicos en galego. Convidemos as empresas a participar dentro da expansión da lingua galega. Digamos, oye, por que non invitas aos teus directivos, aos teus traballadores, a que no seo da empresa se cadra en maio, se cadra en setembro, se cadra esta semana, convidemos a usala, porque unha vez que a usemos é adictiva, non a soltamos, é unha droga benigna. Segue sendo un idioma non útil, segue sendo un idioma prescindível. É posible plenamente vivir en Galiza sin ter que utilizar o galego ou sin ter que falalo, non? Salvando algunha situación moi particular. Entón, esa non utilidade, esa non, ese carácter prescindível que ten, está evidentemente relacionado, a ver, pode alterarse, pode mudar, pode transformarse, eu creo que sempre desde arriba, dependendo do poder político. E mentres o noso idioma, o seu uso, o seu coñecemento siga sendo un dereito, pero non un deber, siga dependendo da vontade individual, siga dependendo de procesos relacionados con asunción de identidades colectivas, mal vai, non? A actitude que tens que manter, non? Como pai, como educador, tamén implica tamén un total activismo, non? E que se que iso sexa público e notorio. Non é suficiente con... Para min non é suficiente falarlle a meu fillo na casa e que o galego sexa unha lingua do ámbito familiar exclusivamente. Non? Quero que o meu fillo teña o galego como lingua, como medio de expresión para todo. Que na escola poida falar galego, que é algo que agora el non fai, lamentabelmente, que poida ir a un supermercado e falar en galego, que poida namorar en galego, que poida divertirse, que a lingua non estea recluída exclusivamente ao ámbito familiar. As guerras entre castelán, catalán, ou galego, ou portugués, ou aranés, parecenme absurdas, son guerras de poder político. Creo que unha lingua non merece iso, non? Nin os falantes dunha lingua merecen iso. Habería que iniciar un camiño de máis achegamento, probablemente o portugués, como elemento de afianzamento, e non sei xa se o portugués ou directamente o brasileiro, como referencia portuguesa máis vital e máis forte, non? Pero probablemente
o no seu llamento tamén conleve dificultades para poder sobrevivir. ¿No? Comentábame hai pouco tempo un empresario catalán que se eles tivesen unha lingua como o galego e un país como o Brasil, unha das potencias emerxentes neste momento no mundo, estarían traballando todos, empresarios, universidades, goberno, en incrementar e afianzar as relacións entre esa comunidade cunha lingua como a nosa e o país emerxente como o Brasil. E nós non estamos facendo iso, e máis, creo que cada vez ese tipo de iniciativas están máis marxinadas. Non? No, eu estou convencido que se en Cataluña tivesen a lingua galega, o primeiro socio comercial de Brasil sería Cataluña, eso seguro. E nós temos todo por facer, pero o primeiro que é que temos que nos convencer, non, do valor. Eu son da opinión de Fernando Pérez Barreiro, o home, o traductor e intelectual que faleceu ano pasado en Londres, el que falaba 11 linguas, pero que estaba permanentemente afincado no galego como lingua propia de cada día, de seu, non? De que a salvación do galego estaría en achegarse probablemente a unha escrita próxima ao portugués, aínda que el consideraba que non necesariamente a fala tiña que achegarse ao portugués. El ponía como exemplo as diferencias que existen no Estado español con respecto á fala do castelán, tendo, porén, unha única maneira de escribilo. É dicir, a escrita é un tema que se aprende na escola e pode ser aprendido con facilidade, fixada unha norma determinada, e a fala aprendese na rúa, aprendese nun núcleo familiar. Creo que unha lingua con futuro é unha lingua que sobreviviu a situacións gravísimas, moi críticas, e que sigue estando aquí. E hai moitos ámbitos nos que sigue tendo moita potencia. A escrita é un deles. Non? Calquer poder político e provisional pode ser alterado, pode ser mudado, e contradicendo en parte o que dicía ao comezo, un idioma ten que ser ante todo útil e un instrumento de comunicación necesario e imprescindível, pero é sempre tamén algo máis, non? E aínda que os agoiros digan todo o contrario, e aínda que nos estexan todos os días e todos os contextos coméndonos a moral, recortando axudas en literatura, en teatro, levando, expulsando de novo o galego das aulas, non nos poden roubar a felicidade, non nos poden roubar esa sensación de plenitude inmensa de compartir as palabras que, insisto, aprendemos dos nosos maiores e que soan tamén e vibran en outros lugares do planeta Terra. Temos unha ventaxa, eles non teñen complexo. As outras xeracións, detrás da cuestión cultural e idiomática, hai un complexo forte, polo tanto, hai esa falta de liberdade individual. Nas novas xeracións, non hai ese complexo, e iso é o que gañemos. Segue sendo sinal de identidade, segue sendo utilizado, falado por persoas que contra a situación resisten. Non penso que un idioma se poida soster únicamente desde un proceso de resistencia, pero, a pesar da negrura da situación actual, ese componente de resistencia pues, dame un pouco de esperanza cara ao futuro, non? E sobre todo pensar que a situación política pode ser alterada e que desde ese poder político podense mudar tamén as condicións para que o noso idioma poida existir plenamente, non? Que unha lingua é unha vida colectiva, igual que respeitamos a vida individual, creo que unha lingua debe ter o mesmo respeto. O meu pai era castelán, a miña nai castelán falante, os meus avós mesmo, que eran galegos e emigraron a Cuba, volveron falando castelán. A primeira persoa que teño na miña familia que falara galego é a miña bisaboa, que non coñecín nunca, a Dorotea. E o cordón umbilical que eu teño con Dorotea é a lingua, un ben común do homo sapiens, xa non vou dicir nin de galegos, nin de todas as linguas, toda a variedade lingüística. Creo que é un tesouro que se debe
preservar a marxe das cores políticas. Que a situación mude en algún momento, que apoio, que a protección, que necesita unha lingua e unha cultura, cheguen en algún momento. E ata ese momento, a resistencia e a falar.